O Atlético venceu, e de que maneira, o Monterroso B esta fin de semana por 5-0. Viñan do derbi suspendido contra o RDSD, pero saíron vitoriosos do choque cos monterrosinos, que os reforza e move posicións a falta dun partido no caderno de contas. Este fin de semana, pois, cousas que ten o fútbol, tocou nos disfrutar do fútbol e dos goles. Outro fin de semana, pois, tocaralle disfrutar o adversario. Pero, bueno, a verdade é que estamos contentos polo partido, pola imaxe tamén. Hai que dicir que, a pesar do 5-0, xogamos contra un rival difícil, contra un combativo Monterroso B que a verdade é que mellorou moito desde que comezou a Liga hasta ahora. De feito, de haber perdido o partido, superaríanos eles na clasificación. Entón, para nós foi unha vitoria importante. O partido, pois, repito, a pesar do 5-0, a primeira parte estuvo bastante nivelada, a pesar de que penso que sí que fomos dominadores un pouco do fútbol e das ocasións, tampouco era un dominio que dixeras que bueno, isto xa vai estar ganado, ni moito menos. De feito, ata o minuto 26 non conseguimos abrir o marcador, que foi un disparo de Kedira, que non conseguiu atallar o porteiro, e Adrián aproveitou o rechace. A partir de aí, bueno, sigo pensando que seguimos sendo dominadores, pero xa nos últimos 15 minutos da primeira parte, pois o equipo parecía que empezaban un poquinho prisas por marcar un segundo gol e abrímonos un poquinho, separamos un poquinho as líneas, cousas que conseguimos corrixir na segunda parte. Este segundo tempo, o gol de Ibixar fixo dominadores absolutos do encontro fronte a un combativo Monterroso B. Agora os de Fran están terceiros. Estamos ben situados na clasificación, é un pouco tamén o que pretendemos, pero, como se suele decir a estas alturas, pois tampouco hai que darlle maior importancia porque queda moito. Sabemos que na casa somos un rival difícil, pero tamén sabemos que os partidos fora da casa son todos os partidos moi complicados, sexa quen sexa o rival. Por poñer un exemplo, o primeiro partido que fixemos despois das vacacións de Navidad foi contra o Castroverde, un rival que está situado nas últimas posicións, e non pasamos do empate. Agora imos xogar contra o Rubián, que tamén é outro rival que está situado tamén nas últimas posicións, e sabemos que vai ser un partido moi difícil, porque fora da casa son todos partidos bastante complicados. Esta fin de semana o Rubián non será fácil no seu propio campo. Nós tamén estamos acostumbrados ao campo sintético, polas características do noso equipo, dásenos mellor un campo así grande, onde se poda mover o balón, que non campos de erva natural, que o mellor polo inverno pois xa se están poñendo en malas condicións, e se non circula o balón, nós pois pasámoslo mal, non temos moita envergadura física, ni moito menos, o noso é bueno, pois o fútbol un poquinho máis de toque, de velocidade. Se o campo non se adapta a nosas condicións, pois sempre vamos a sufrir bastante, sexa cal sexa o rival. No tocante ao derbi chantadino, que quedou suspendido pola lesión do colexiado, o míster explica a postura do Atlético naquela xornada. Agora agradece que se puidera topar data para disputalo. Nós queríamos xogalo a toda costa. Houbera que esperar o tempo que houbera que esperar. Non nos preocupaba estar esperando ali hasta as 6 da tarde para ver se algún colexiado se podía acercar hasta o Sancoñedo a pitar. Bueno, suspendeuse o partido, pois agora habrá que xogalo en Semana Santa. Menos mal que había esa data, porque senón igual non metían 2 partidos o fin de semana e co limitados que andamos de xente, pois tampouco é unha cousa que nos beneficie ni moito menos.